positiva e tamén mellorar a propia economía da comarca, non? Ante este problema que se está sufrindo de o naval, as políticas do PP, o único que plantean é seguir baixando a forte das administracións públicas a este sector. É a primeira vez nos últimos anos que se baixa por debaixo dos investimentos de 100 millóns de euros, os máis baixos nos últimos 10 anos, e cara a ese lado non é posible recuperación do sector. Nos o que pedimos é que dende as administracións públicas se aposte por o IMAX en así, sobre todo porque dentro do naval somos punteros, temos unha tecnoloxía privilexiada que se está vendendo a empresas extranjeras, a carreras, vendendo a PEMEX principalmente, porque tiña unha tecnoloxía punteira, non para que se seguise aumentando a carga de traballo. Por iso creemos que sobre todo eso, que hai que investir dende o sector público, dende as administracións, subir esa partida por riba dos 100 millóns para recuperar carga de traballo. Logo temos outro dos sectores moi tocados coa crise, que é o sector da automoción, sobre todo porque esa crise ven do desmantelamento de todo o sector de auxiliar da automoción. Hai máis de 100 empresas auxiliares na comarca que están vendo como se deslocaliza toda a carga de traballo cara a outros países. O que antes se producía con 10.000 traballadores, agora con 5.000 xa chega, se está cambiando o modelo de crear o material no lugar concreto a que se xa deslocalizado outros sitios, e que en Vigo única e exclusivamente se paga con taxas. Todo o sector químico, textil, está sendo deslocalizado para Portugal, Marrocos. Entonces se lle están dando, por un lado, axudas públicas ao sector da automoción, pero non están sendo vinculadas a que a carga de traballo se quede aquí, como pasa, por exemplo, no Estado francés, no que Citroën ten que manter a carga de traballo en Francia. Pedimos que esas axudas estean vinculadas. Por exemplo, esta semana, bueno, hai unhas semanas, Caballero dixo que iba a dar 300.000 euros de axudas públicas para contratar a 55 traballadores, pero non se saben en que condicións, tampouco condicións salariais, nin con esa condición de que o traballo quede aquí. Pedimos por eso, sobre todo, que haxa o compromiso serio das administracións públicas de que o traballo quede aquí. Ademais, os traballadores cos que nos reunimos a semana pasada do sector da automoción tamén nos denunciaban os servicios violentos que se están dando. Se está acumulando carga de traballo pedindo horas extras aos traballadores para despois pedir eles, non? Tamén se está dando formación fraudulenta, se están creando empresas ad hoc para dar formación que logo son infladas con cifras que non son reais de xente de traballadores que se van a formar, e polo tanto tamén queremos seriedade a hora de levar a cabo esa formación e esa aposta polo IMAX de Maxi, co control e fiscalización deses puntos, non? Sobre todo tamén aumento salarial, das condicións salariais que se está reportando tamén como no naval, con ERE ou con contratacións a través de ETTs, porque a propia patronal admite que só afecta o 13% do precio final os salarios. Polo tanto, o problema non son así os salarios, por iso creemos que teñen que mellorar as súas condicións. E sobre todo porque non entendemos que sexan propostas económicas, senón que é unha cuestión ideolóxica, é unha cuestión de vontade política, e que todo o traballo que ten que ver co sector da producción do sector industrial se está transformando cara ao sector servicios en toda a comarca, cara a traballos precarios, cara a traballos de teleoperadora, de camareiro, traballos que non permiten ter un proxecto de futuro a xente nova a longo plazo, que nos levan a flexibilidade horaria incompatible, como falaba, unha vida con unha vida familiar ou con unha vida digna, e tamén denunciar os proxectos de destrución de emprego que asociados ás grandes áreas industriais como son Porto Cabral. O pequeno comercio é crucial na nosa comarca, vertebra o territorio, ten capacidade de crear outras industrias ou sectores asociados, e sobre todo porque tamén os autónomos son unhas das
sectores que máis está sufrindo a crise e nós creemos que a cuota dos autónomos tiene que estar asociada tamén a facturación, ¿no? E todo isto que estaba falando antes das axudas públicas vinculadas ao sector productivo ten que vir tamén dunha fiscalidade progresiva, dunha redistribución, acabar con as ICAP, con os beneficios das grandes multinacionais, acabar con os paraísos fiscais e que se redistribúa a riqueza de forma sostenible.